Pois con gaseosa tamén, ollo, porque as festas do Boi van continuar toda a semana, e digo con gaseosa, e senón non conducir, porque xa outro día había, e alégrome que estean, os controis da Garda Civil de Tráfico, pois a saída da festa do Boi o sábado pola noite, e a mí pareceme ben, porque hai que divertirse, pero si un vai chispa que se queda a dormir no pueblo, que está estupendamente. É ben bonito que está. Que tal? E iso que onte chuviscaba un pouquillo, non, Choviscou, Ricardo nos Nallarit? molleu as rúas, co que facía un poquinho máis peligroso andar por ali. Eu, de todas as formas, Piñeiro, sei que estivetes en Allariz e non me invitou a súa casa a comer. Nos pasamos unha fame negra. A ver, non contes eso, que pode quedar horroroso, é mentira, É mentira o que non podía quedar a comer porque tiña que facer outra reportaxe e tuvo que virse a toda velocidade. Un estrago, xa sabes o ritmo que andamos nos. Sí. Pero non podíamos faltarnos en Allariz. Alá fomos a darlle voltas polo Pobo Boi, a representación da obra teatral da procesión do Corpus que fan, unha festaza, 7 días que lle quedan aínda. Sí, ata o domingo que ven incluído. Peínate que nos vamos. Domingo 7 de xuño a Allariz. Hoxe nos vimos de festa. Outro día poderemos facer un análisis de como pasan estes homes encarregados da mesa electoral o seu día. Hoxe quedastes en festa, non? Sí. Pois eu non. Eu vou po Boi. En estes momentos dá comenzo a representación da obra de teatro aquí nas festas do Boi. É a representación histórica do suceso, bueno, de como comezou a festa do Boi. O argumento principal da obra é que Xan de Arzúa quería que os xudeus deixaran de meterse coa procesión cristia do Corpus, e o que Xan de Arzúa intentou porlle un punto final e subiuse a un touro e recorreu as rúas de Allariz para espandalo. Pode haber alrededor de 300 personas, entre actores principales e xente que participa nos gremios, e temos incluso uns 20 danzantes novos este ano. Somos veciños e veciñas de Allariz, amantes da festa do Boi. Levamos vindo a festa do Boi 24 anos, se non recordo mal. 23 anos, se non recordo mal. Solo se interrumpiu durante a dictadura e recuperouse fai uns anos agora, pero bueno, se celebra ininterrumpidamente desde 1317. É unha cousa de sempre, a verdade que é a mellor festa que hai. A primeira vez que vin a festa do Boi? Sí. Sí. E que lle parece? Moi bonita. Sí. Correu diante do touro? Correu delante del buey? No, eso que temo mucho, Ti atreves a correr o Boi? Diante do Boi? Sí ou non? Sí. Ves a correr comigo diante do Boi? Mira que non é pequeno, Emudeceu. Así como a min, ten medo. Cal é o vosso traballo hoxe? O traballo é levar o Boi polas calles e manter a seguridade da xente tamén. Canto pesa un angelito destes? Neste, 500-600 kilos. Vostede é o cuidador do Boi, non? Sí. Vale. Levo 14 anos. 14 anos cuidando bois. O que sale hoxe é o máis pequeno. É o máis grande. É o máis grande. Tocou mo día, non? Mais ou menos. Pero digo, para que non me collas, o teño así de frente. Que lle fago? Que lle digo? Terás que escapar algo. Escapar, non me queda máis remedio, non? Claro. Este mano sube. Bueno, consultado primeiro contacto cos bois. Esperemos que me respeten e se acorden de min. Vamos a sacar a chaqueta. Vamos a prepararnos para correr. Listos, preparados. Aí vamos. Eu espero ter seguro para estas cousas, Aí ven o Boi. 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 E agora chega o momento. Agora sí que ven o Boi. Piñeiro, nos, como ves, o despedimos ou nos leva a Boi por diante, así que...
Bueno, pois ainda queda moito boi por diante, o gallá que mellore a climatoloxía e que todo o mundo se poda chegar a Allariz. A obra de teatro, 300 personas, todos veciños amateurs, impresionante. Pero 600... O meu amigo Pilis ali dirixindo o cotarro. Pilis, ele estaba, el vestido, pero andaba por ali a pegar berros a todo o mundo. Apártense dos actores, era o berro del. Pero dicía que os 600 kilos de boi que soltan polas ruas é a primeira vez que miro un cacho bicho tan grande. Dios mío, que medo. Si, po ano vas ti, po ano toca xa. Eu non iría, perdón, pero é que xa os touros de por si custame un poquinho velos e non se dame un poquinho de mágoa, non? Eu vou a brasa, a plancha así, de verdade que é moi rico. Pero a ver, correr de tanto boi ben, pero levalo cunha corda así non un poquinho... Non, mira, o boi ten masajista, psicólogo... Xa, pero é un animal. Por eso mismo tratan con cariño en Allariz, e cala xa, deixa xa de dar a chanca. Vas falar ti mal da festa do meu pueblo que me botan del. Non, mágoa ninguna, que os bois son moi felices. Teñen 4 bois para facer durante 9 días as carreiras, cuídanos como a reyes, tenos ali na súa cuadra. Estaba ali o señor, un experto cuidador de bois, están como a reis. Falando de bois, vamos falar do Barça. Dos bois? Dos bois os nois.